Neste verán, pois, fixen cousas. En unha da Lana Box deste verán viña Ada, de Aitana Villa, viña cun patrón dunha camiseta de manga corta e con encaixinho, non era fea, pero a min gustan as cousas máis de tiras. Entón o que fixen foi montar, que esta xa fixen varias, que tiña doblada no caixón e notaselle a marca de estar doblada. Bueno, é a camisol number 4, empézase cos trianguliños, dous iguales para diante e dous máis pequeniños para atrás, empezarse da mesma forma, deixando os puntos en espera. Creo que pide deixar en espera 4 e eu empecé xa na volta na que son 8 puntos, porque quería que as tiras foran un poquinho máis anchas, e tiras para baixo, hasta o largo que queiras. Eu fixen un poquinho corto, a maioría dos meus pantalóns son de tiro alto, entón con que me chegara a tapar a cinturilla do pantalón chegábame. Aitana Villa Ada, a cor era Summer Turquoise ou algo así, e usei uns 60 gramos bambú e seda, que non o dixen, a composición é bambú e seda.